Galicia como a nivel nacional temos un problema moi importante. A nivel nacional é o Estatuto Marco. Queremos un estatuto propio por facultativos, un estatuto onde se regulen dunha maneira clara todo o que é a vida laboral, o sistema de descansos e demais, pero por facultativos, porque somos unha categoría que ten moitas diferencias co resto das categorías que temos no sistema sanitario. O que fixeron foi